para poder inscribirse nesa festa das pandillas, o modus operandi será exactamente igual que o ano pasado. Pandillas de máis de 5 persoas, porque claro, entendemos que se son 2 ou 3, eso non é unha pandilla. A partir de 5 persoas se poden inscribir deixándonos unha serie de datos que lle imos pedir aquí. O texto de esa inscripción teño aquí por si queredes botarlle un ollo. O que lle pedimos é un correo electrónico para poder contactar con eles, nome e apelido do representante, un teléfono, o nome da pandilla, que nos conten algo sobre o barrio ou o colexio que xerou a creación desa pandilla, os nomes dos inscritos para así axudarnos a contar o número, e un elemento identificativo que nos faga recoñecer a esa pandilla. E nada, temos a inscripción ten un límite de 350 persoas. Temos que parar en algún número, igual que no Botelo paramos en 1150, pois nas pandillas paramos en 350. E estará aberta ao prazo de inscripción dende hoxe xa ata o día 10, porque como este evento é o 13, pois que nos deixen aí un par de días para recontar e para facer os carteliños, etcétera, etcétera. A inscripción será só obrigatoria o pago para o que é a pinchada popular, pero a sesión vermú e o concerto, eso é aberta a todos os públicos, independentemente ou non de que estean inscritos como pandilla. Pero a pandilla que queira participar na pinchada sí que se ten que inscribir. E despois temos o tema dos cabezudos. As calantornias non abrimos a inscripción das calantornias porque as calantornias son elementos moi complicados de levar e ten que ser unha persoa que este acostumado a portalas. Pero para os cabezudos, que aí xa poden ir nenos a partir de 8 anos ata aproximadamente os 14, 15 anos, dependendo da altura, temos 8 prazas para inscribirse para as calantornias, e poderán facelo a partir do venres na Casa da Cultura, no Teatro Lauro Olmo ou se non chamando pois ao Concello, tanto o Departamento de Cultura como a Concellería de Cultura. E pola miña parte